Aquela nena de Sarria cumpriría este 4 de marzo 59 anos. 12 paneis expoñen na Casa da Cultura desta localidade a época sarria e lucense da poetisa Xela Arias. Fotografías aportadas pola súa familia, poemas de alumnos dos institutos da localidade e debuxos da pintora Sabela Arias mergúllanos na infancia da poetisa galega, a que se lle dedica este ano o Día das Letras Galegas. Organizada polo colectivo cultural Egeria, a mostra que percorrerá toda Galicia abriu os actos de homenaxe a Xela coincidindo co día do seu nacemento. Gracias á Real Academia Galega por terle dedicado as letras galegas a unha sarriá, o que fará que a nosa vila este en todos os medios de comunicación e na boca de todo o país. Pais e fillos viaxaron a Sarria para estar presente neste día. Esta homenaxe na súa vila tamén é unha lendicia para todos nós, que ainda que estamos todos vivindo a mairanda parte da familia está vivindo en Vigo, seguimos vencellados a Sarria, que fai pouco, como tantas veces, acabamos de xantar na casa familiar da Vilerma. Así que estamos moi agradecidos a todas as institucións que o fixeron posible. O menor dos fillos de Xela emocionou o público durante o seu discurso lembrar a ausencia da súa tía, tamén falecida hai uns anos. Pero quería aproveitar este momento para unha lembranza, ademais de para Valentín, tamén para Sabela, súa irmá. Momento emotivo tamén para o presidente da Real Academia Galega ao falar de Xela, coa que traballou na súa etapa de director en Edicións Xerais. Era unha rapaza que tiña, que estaba por riba da media do que podía haber ali, dos autores que chegaban incluso, era a sabiduría e a precisión e a discreción. Freixanes sinalou tamén que elexir a ela foi todo un desafío para incorporar novas xeracións a traxectoria das letras galegas. Sobre todo nos anos 80, que representa neste caso Xela Arias, introducían o oxíxeno da renovación, o combustible da renovación. Era un pouco a alternativa de que hai unha vida que continúa, que se renova, que critica o anterior, que ten posicións críticas, lóxicamente, respecto do anterior, pero desa maneira vai enriquecendo o discurso do que somos nós. Unha xornada moi especial para arrincar os actos na honra dunha sarria brillante nos novos tempos e declarada por ela mesma como inconformista. A cita rematou con 3 dos 10 poemas musicalizados que o artista Eloi Caldeiro recompila nun disco na honra da escritora. Ali estabas ti comigo, eu moraba en Gure, e ali nos alumbraba, e por merveu a man pra dicir, é mentira que